Sabedes cando se fala de que hoxe é xente nova, que a mellor nos institutos, non, os profes, é que non podemos exercer a autoridade, é que os rabaces están a monte e todo isto? E parece que quedamos todo na superficie e a culpa é porque lle comprache o móvil, porque lle damos o que queren e todo así. E isto é a punta do iceberg. É un problema social que ten un fondo moi grande e que debería, de verdade, poñernos a pensar. Estou aquí con Erich Fromm, El miedo a la libertad. Unha cousa, desde que o relino no 2022, lino de moi nova e relino no 22, que penso tanto niso, que ese os rapaces, hoxe é moi difícil educar, hoxe nas escolas, é un problema de fondo que nos vai comer. Vainos comer. Daquela estaba aquí repasando. Quería compartir con quen o queira escoitar. Fala de todos os factores, pero hai un momento onde di que a todos estes factores debemos agregar outro. Que sería, non quero lelo todo, la generación máis joven obraba a su antojo. Falamos a Alemanha prenazi. Obraban a su antojo sin buscar la aprobación de sus acciones por parte de la familia. La decadencia de los viejos símbolos sociales de la autoridad afectó la función de las autoridades individuales representadas por los padres. Esta idea de que desde o máis íntimo podemos extrapolalo e ver un problema social. Erich Fromm fixo esta análise naquela Alemanha prenazi. Generaciones más viejas se sentían más inquietas y perdidas y menos capaces de adaptarse a las situaciones sociales cambiantes. Cada un que pense na capacidade, por exemplo, que a miña xeración, que somos as nais e pais de adolescentes, a frustración que hai ou que poden ter moitas persoas que non conseguiron nin consiguen adaptarse ás novas situacións. Que isto non dixo Fromm, isto de querer ser tan modernas, que non se nos trate de señoras moralistas doutros tempos, que aí hai un problema de fondo no que debíamos de pensar. Por eso los jóvenes se consideraban superiores. No lograban tomar en serio las enseñanzas de los más ancianos. Isto hoxe, e quen teña fillos sabe, pero ti que saberás, que o vimos vendo desde a nosa xeración, desde a nosa adolescencia. A pesar de que fomos un pouco educadas os vellos, que tal, respeto só porque é máis vello, sí? E foi a nosa xeración a que rompeu, é que os máis vellos, e ollo, cando o rompemos e deixamos de considerar e incluso desprezar a sabedoría que dá a vivencia, a traxectoria vital. E isto díjolo como señora Random de pacotilla, que persoas que poden ser fillos meus, e ainda unha de Santa Comba nas redes dixo, a ver se cree esa, que por nacer antes sabe máis, pero como a vella que son, díjolo, vos sabedes moitas cousas, pero eu sei cousas que vos non sabedes, e esas deronme as vivencias. Bueno, este era o meu momento señora Random de pacotilla, que como é máis vella sabe máis cousas. La decadencia económica privó a los padres de su función de sostén material del futuro económico de los hijos. Tampouco non vos dixo nada que non estea pasando.
é que as persoas da miña xeración, a grande maioría, van deixar en herdanza hipotecas, deudas, sí? A miña xeración non somos eses pais que chegamos aos 30 e pico, 40 anos libres de cargas e aforramos pensando nos fillos. E a veces fixemos disto un símbolo de liberdade, que traballen tamén traballei eu, nin tanto traballaches. Que vivimos tempos moi bons, sí? E que se cadra teus pais deronche para a entrada do piso non sei cantos miles de euros. Non, porque a miña xeración ten que revisar moito eses discursos parralleiros que se están manexando. Pensei que ia falar sen ver que é unha cousa que me quenta moitísimo. Vale? Daquela. De este modo, la vieja generación de la baja clase media, aquela que a miña propia xeración pensou que éramos, que non éramos, ¿sí? Se foi haciendo más y más amargada y resentida. A miña xeración. Pero, mientras los ancianos permanecían pasivos, los jóvenes se veían impulsados hacia la acción. E así, comprar calquera cousa nova, impoñerse sobre de nais, pais, avós e calquera idea, ¿sí? Antiga, desprezala e abrazar todo o novo que viña, que foi o que veu, o que pasou, sabémolo. E hoxe, este capítulo del miedo a la libertad está de actualidade, estámolo vivindo e temos a opción de pararnos a pensar desde ese vínculo familiar. E isto dixo volo eu, que vin chapas a vender de grupos jallejistas que relacionados co BNG, co nacionalismo, porque ollo cos nacionalismos, con todos os temas estes queer, con todo o que é progresista, vin chapas a vender que din a familia nuclear é radiactiva. Vivimos nunha sociedade onde se lle está dicindo á xente nova que a súa familia é radiactiva, que a súa familia faille mal. Falamos de que a xente nova non acepta a autoridade no mesmo contexto onde nós, desde moitos puntos, sobre todo de poder, desde a escola e desde a política institucional, se lle está dicindo a esas criaturas, ¿sí?, que esa autoridade que é a familia, que é ese elemento central na Declaración Universal dos Dereitos Humanos, iso é contra o que teñen que ir. E se van contra a súa familia, como non van ir contra a profesora? ¿Sí? Ou contra calquera cousa que queira poñer un pouco de sentido común. Bueno, eu creo que se entendiu. Bueno, quedou un vídeo así como un pouco random de pacotilla, que é o que son. Entre o perigo, o que estamos vivindo, o que estamos protagonizando. É un pouco tomalo con humor, porque unha soa non pode cambiar o mundo. Mais unha persoa soa pode cambiar o seu mundo e crear conciencia.